Radio Coruña, Radio Nordés, Cadena Ser. Coruña Deportiva. Fran Hermida. ¿Qué tal? Muy buenas tardes a todos y todas. Fernando Vázquez, bienvenido. Gracias. Buenas tardes. ¿Canto tempo sentarche por aquí? Bueno, sí, a verdad que sí. Viches como cambiou todo isto, non? Isto coñecías a anterior emisora, pero esta non. Bueno, non a coñecías. non me acordo xa como era anterior, pero esta está limpa, está hecha a pintura ainda, hecha a novo, a verdad. Isto é así un pouco, a mí me recorda tamén a evolución que sufriu o teu equipo tamén, porque está agora mesmo que tampouco recoñece a ninguén, non? Viñestes coa varita máxica? No, eu non quero que me pensen que son, non sei, que teño que son un mago ou algo así. No, isto é, non sei. Viñen con unhas ideas, máis ou menos que xa as tiña, sabes, porque miraba o equipo e, bueno, pues a veces preguntábame, pues que eu soñaba con volver ao Depor. Porque, quer dizer, pensaba que iba a volver en algún momento. Entón, bueno, cando ves un partido de fútbol, pues tes unha deformación profesional que che diga, bueno, pues isto gustame, aquelo non, que faría isto, faría aquelo, sabes? Entón, como deportivo me dou moito tempo para pensar, porque a situación era super negativa, pues, bueno, máis ou menos xa me fixen unha idea, e esa idea, pues, cando cheguei aquí, pues, plasmeina un pouco e está dando resultado. Na túa ampla carreira, en algunha ocasión, atoparas un equipo anímicamente tan destrozado como este? Porque, bueno, ti estiveches dentro, pero es que o veíamos dende fora, nos daba a impresión de que isto estaba, vamos, no subsuelo. Bueno, eu creo que a situación é que cando un equipo non gaña, sabes, todo parece horrible e os xogadores parecen un desastre. Entón, eu penso o contrario. Quero decir que a calidade dun equipo marca a calidade dos xogadores. Se o equipo gana, os xogadores son bons. No subconsciente do aficionado, se o equipo perde, todos os xogadores son malos. Evidentemente, un equipo de segunda división non pode ser que todos os xogadores sean malos, evidentemente. Entón, tiñan problemas de resultados. Entón, eu creo que agora, no subconsciente do aficionado, non creo que teña a mesma opinión sobre os xogadores que tiñan anteriormente. Antes pensaban, pues bueno, non sei, parece que ningún servía, comprendes? Entón, ahora o equipo está gañando e a autoestima, digamos, o pensamento colectivo da xente, pues pensa que, bueno, o equipo non era tan malo. É cuestión de resultados únicamente. Únicamente, que non é pouco, non? Pero, claro, no, que é o máis importante, claro. Claro, pero ao final, o primeiro día, ti agora tes unha serie de victorias cas que podes alimentar o discurso, por así dicilo, pero sí. O primeiro día, cando colles o coche e te dirixes a Abegondo para dirixir a primeira sesión e vas preparando a ver que lles conto eu, claro, aí non tes resultados nos que apoiarte, aí viñas... Bueno, pero digo yo que penso e digolle, esta verdade contei a eles. É dicir, esta verdade que eles dependen do equipo é unha realidade que estou contando ahora. É dicir, non hai xogador malo en un equipo gañador e non hai xogador bo en un equipo perdedor. Por lo tanto, o equipo é o máis importante. Se o equipo gaña, eles van a crecer. Bueno, este tipo de situacións eu considérome, creo que un capital que teño é, claro, fue un profesor, sabes? Entón, a capacidade de comunicación, porque tamén eu creo que é unha parte fundamental da miña forma de entrenar, non? Entón, bueno, quizá en eso pues, os poden axudar. Non estou, evidentemente, coñezco a Luis César, non coñezo a Anquela, etcétera, pero en esta situación eu considero un capital que teño é a capacidade que me teño de comunicar e de dar charlas, digamos, aos xogadores, non? A veces son charlas tácticas, pero a veces son charlas de outro tipo. Eso que creo que me ven porque, bueno, ao fin e ao cabo, ser entrenador é ser profesor, porque hai que enseñar, ¿no? Hai que enseñar algo para que os xogadores de alguna forma o se queden con eso, ¿no? Bueno, esa capacidade, pues bueno, xa tiña, entón
teño esa capacidade, é dicir, que lle dolle teoría, digámoslo así, e despois fagos practicar, dolle as dúas cousas, ¿no? E sempre se aprende mellor. Bueno, pues tenemos a Fernando Vázquez hoy con nosotros, tenemos muchas preguntas para él, pero antes también quiero yo hablar con Adrián Candal, porque ha tenido un día apretadito, ¿eh? Adrián, día apretadito porque te ha tocado andar de arriba para abajo, de Abegondo hasta María Pita. Sí, bueno, pues el Fondo Ézaro, que también vamos a hacer nosotros, hemos hecho una parte, un calentamiento para esa prueba donde va a estar Fernando cuando consiga la salvación del Depor. Bueno, lo primero que hemos hecho es escuchar a Eneco Bóveda, que la verdad que siempre deja reflexiones muy interesantes, profundas y con pozo. Hoy ha hablado de cuál para él es la asignatura pendiente que ahora mismo tiene este equipo. Una asignatura pendiente que todavía no hemos cursado, que es la siguiente derrota. Cómo vamos a encajar la siguiente derrota, que antes o después vendrá, y ese será el momento en el que este equipo demostrará o tenga que demostrar que algo ha aprendido, que se ha hecho más fuerte y que ante la adversidad pues tiene recursos para afrontarla. Ha dicho, pues ha añadido que este equipo se ha acostumbrado a ganar, afortunadamente, pero no sabemos si va a saber volver a perder. Perder ha perdido durante mucho tiempo, levantarse de esa derrota. Inexplicable, dice también lo que le había pasado al equipo, pero también entiende que puede tener su parte de inexplicable lo ocurrido ahora en positivo. Me era imposible darle una explicación a lo mal que nos iba todo, y me es imposible también razonar o justificar cómo se puede pasar de la noche al día pues de esa forma tan radical. Último fragmento de lo que decía Eneco Bóveda esta mañana en una larga rueda de prensa. Cada vez que habla es cierto, tiene un pico de oro, este Eneco Bóveda. Fala ben e dice cousas que teñen sentido, a derrota. A ver como analizamos ese aspecto. Ahora vamos contigo, Fernando. Último aspecto tamén, o da afición. Falaba da importancia da afición, e iso que decía que él era, pues non creía demasiado en estas cousas externas, pero nos últimos tempos deuse conta que resta tamén cando a xente non está contigo e súmame moito cando a xente está co equipo. La ola positiva es uno de los factores que nos está ayudando. De verdad que muy contento de que podamos nosotros dar a la gente que quiere al Depor, nos apoyan y hay esa sintonía, esa alegría, esas ganas de disfrutar de su equipo, de sentir los suyos, porque para mí es muy importante que la afición sienta al equipo suyo, a sus jugadores suyos. Bueno, entrenamiento después en Abegondo, aproximadamente hora y media. No nos ha dado muchas pistas Fernando, a ver si nos da alguna aquí en el programa, pero ya sin Beto da Silva, ya lo tenemos pues con despedida que ha hecho además a través de las redes sociales. A ver qué depara las próximas horas, a ver si hay más salidas, con Dani Jiménez al margen. Esperemos que pueda estar recuperado para el partido del fin de semana, y nos dicen con David Simón que está a puntito de recibir el alta médica, a ver cómo llega después de esa operación de pubis. Y después, como dices, pues me he marchado hasta María Pita, porque hoy hemos conocido cuál es el camino que va a tener el Liceo para conseguir esa copa. Esperemos que lo pueda conseguir en el Palacio de los Deportes de Riazor. La organiza la ciudad de Coruña, va a iniciarse el 19 de marzo, del 19 al 22 en el Palacio, y se va a iniciar con un espectacular Liceo Reus. Sacaba la bola Dava Torres, el capitán del Liceo, estaba la plantilla arriba, en el anfiteatro de arriba, y ya se escuchaba como, en plan, la madre que te hizo, querido Dava, que ya podía ser cogido otro. Bueno, pues es uno de los favoritos, este Reus. De ello hablaba Dava Torres. Bueno, no, a ver, sorteo de la Copa del Rey, si esperabas que te tocara algo fácil, no era el sitio idóneo. Pero bueno, yo creo que va a ser un partido súper chulo. Nos tocó contra el Reus, partido histórico, de los clásicos de la Hockey Liga, de las copas, y bueno, escenario precioso en el Palacio. Aprovechamos para ya, si había uno que estuviera ahí dubitativo, que se venga, porque va a ser un partidazo, y que haya un llenazo en Riazor. Bueno, pues por una parte del cuadro tenemos ese Liceo Reus, Igualada Calafell, estos partidos el jueves, ya para el viernes el Barça Girona y el Noia Caldes. Es decir, el Barça, dentro de lo que cabe, no hubo tan mala suerte porque lo tendríamos en la final. De hecho, Juan Copa, el entrenador, ya con esto terminamos nuestro viaje fugaz de la mañana, dice que de hecho no quiere que el Barça caiga por el camino,
que quiere al Barça en la final, porque quiere que la final sea ante los buenos. Yo creo que si tú caes antes nadie va a llorar, la pérdida del Fútbol Club Barcelona. Te voy a decir una cosa, me gustaría jugar la final contra el Barça. Me gustaría que ese domingo fuera un Liceo Barça, que en Riazor, y llevamos 2 años jugando con ellos la final y tenemos ganas de jugar contra ellos. Tenemos ganas de verlo y tenemos ganas de ver cómo el Liceo levanta esa copa aquí en A Coruña, así que bueno, pues ojalá lo podamos narrar. Nosotros estaremos desde luego dispuestos. ¿No te has aburrido esta mañana, Candela? No, la verdad, bueno, menos mal que he tenido tiempo para comer. No mucho. Sí. No es buena cosa, ¿no, Fernando? Eso de comer a las prisas. Yo paso sin comer muchísimas veces. Y no pasa nada, ¿no? No pasa absolutamente nada. Pero estás nada. de tipo fino. Así dices que vas a subir ao Ézaro, ¿no? Bueno, a veces, no sé. Bueno, sí, estou ben para andar na bicicleta. Non fixen unha promesa que non podera cumplir. Porque eso sería... Si xa viñeches máis veces o Ézaro. Sí, claro, por supuesto. E cando vas coa bici ahora? Sí. Cando vas coa bici ahora, con tanto adestramento, bueno, firmar autógrafos... No, ahora evidentemente teño menos tempo, eso está claro. Hombre, teño tempo, pero faltame un pouco esa motivación extra que tiña antes, ¿no? Porque sempre digo que a min a bicicleta servime para irme, bueno, era o meu psicólogo un pouco. Ahora... é dicir, teño fútbol, evidentemente xa non teño esa necesidade de andar sempre na bici. Bueno, pues nada, verémonos no Ézaro este ano, porque dixeste si nos salvamos, nos vemos no Ézaro, seguro. Verémonos no Ézaro, seguro. Comentaba Eneco Bóveda, ¿no? Que quizáis a proba definitiva de que estamos recuperados, curiosamente pode ser recuperarse dunha derrota, é dicir, encaixar o mellor un marcador malo, bueno, con a normalidade dunha competición, que podes gañar ou perder. No, porque eu creo que a derrota forma parte da competición, é normal. Es decir, no, perder vas a perder, sabes? Eu creo que o difícil é ser ganador. O difícil é ter unha racha gañadora, sabes? Porque para perder non hai que facer casi nada. Incluso te podes acostumar, ¿no? a perder. Bueno, deixaste ir, deixaste levar, renuncias, todo o mundo espera que perdas. E, por tanto, ti non tens que facer nada extraordinario para perder. Gañar seguido é un compromiso durísimo. E por eso non é que sea complicado gañar continuamente. Isto pasa aos grandes equipos, sabes? É dicir, gañar unha vez, outra vez, a segunda, a terceira, a cuarta, é super duro porque exixe compromiso. Exixe un traballo intensísimo, exixe concentración, exixe un desgaste de forzas, de enerxía increíble durante a semana. Bueno, non estamos en eso. Por eso eu dividín a tempada en que tiñamos que ganar 12 finais, e cada partido planteamos en este sentido, sabes? Isto é, digamos que o cortamos do continuum, que sería a Liga. Entón, bueno, unha final, Numancia, vamos, venga, unha final. O seguinte, unha final. Olvidámonos da clasificación. Por qué? Porque é a realidad. Temos que ganar tanto. Bueno, ben, ahora xa ganamos 5 partidos con de Luis César, ¿no? Vamos 5 partidos seguidos. Bueno, pues quédanos 9, 8. Se quedará chegan 8. Bueno, xa está. A derrotas, pero podemos fallar 9 veces ou 10. 9 veces. É dicir, antes podíamos fallar pouco e tiñamos que ganar moito. Ahora os números xa se deron a volta un pouco, ahora podemos fallar máis do que gañamos. E, por tanto, son conscientes que vamos a fallar. Que non vamos a gañar, Dios queira, ¿no? Eu exixo eso, exixo o equipo, vamos a ganar seguido, continuamente. Domingo, o siguiente, Dios queira. Quería preguntarte tamén por un tema máis palpable, e que mañán remata o mercado de fichaxes. Estás co móvil activo esperando algunha chamada? Non espero nada máis. Non esperas que chegue ninguén máis? No. Pero non esperas ou consideras que non che fai falta nada máis? No. Facer falta. Non sei, o equipo sempre se pode mellorar. Pero non creo, eu sei que siguen traballando, pero non espero nada máis. Tes algunha preocupación porque acabes traballando cun plantel moi extenso, con que se poidan quedar futbolistas que xa ven que non van a entrar nin nas convocatorias? Sí, por un lado sí, claro. A mí sempre me gustou ter plantillas cortas, porque son moi manexables, entrenas de forma espectacular, podes subir durante a semana, podes elexir 2 ou 3 xogadores da canteira para entrenar contigo. Bueno, 18, 19 xogadores para mí é un número de xogadores de campo, digo.
un número perfecto. Ahora teño bastantes máis, ¿no? Exactamente, se un quere entrenar con calidade, pois ten que entrenar 10 contra 10, digamos así. Entón, sempre che un pequeno hándicap, un pequeno, sabes, que tens que ir modificando, tens que poñer xogadores neutrales, xogadores tal, xogar en superioridade contra inferioridade. Molesta un pouco, a verdade. O entrenamento non é da mesma calidade. Temos moitas máis preguntas e seguro que algunhas tamén de mercado, pero todos os días a estas horas facemos unha paradiña porque temos unha cita tamén coa xente que nos escoita dende a Costa da Morte, onde, por certo, vas a estar o próximo luns en Vimianzo. Se podo, sí. Non está de todo claro que poida estar. Sí se puede, ¿no? Ai. Bueno. Realmente é unha situación que para min é un pouco incómoda porque eu non digo sí, sabes, esa é a realidad. Bueno. Pero eu espero estar. Ahora, espero estar. De todos os xeitos, estades no pensamento de Fernando Vázquez toda a xente da Costa da Morte, que sodes moitos os que vides cada partido hasta aquí, hasta Riazor, a animar. Eu xoguei a Liga da Costa. Xogastes a Liga da Costa. Correcto. E coñeces o campo do Fisterra, por exemplo? Por suposto, conozco esos campos todos. Xoguei con Negreira 2 anos en Negreira, na Liga da Costa. Quero pero vamos, con todo o corazón, vamos, quero moitísimo esa liga. O triste é que ahora non se chame Liga da Costa, se chame Grupo... Segunda Autonómica, Grupo non sei que. Pero seguimos chamándolle Liga da Costa. Bueno, pero eu creo que esos nomes había que conservarlos, non se parece? Home, por Liga supuesto. da Costa, Liga do Sar, Liga da Montaña, esos son preciosos. Habría que recuperarlos. Pues Grupo 1, Liga da Costa, pero nada, ahora é un número, un simple número. Pois unha proposta que lle podemos facer a Louzán. O dito, facemos unha pausa, voltamos agora mesmo. Coruña Deportiva. Fran Hermida. Adrián, que dice Fernando Vázquez que ya no espera más refuerzos. Claro, y me quedé con esa va dúbida. Va a pagar el móvil. Quedéme con esa dúbida, Fernando. Sí. Significa que hai información que xa non esperas porque non vai chegar, que non ven Borges, etcétera, ou que ti non queres ou estás xogando cas verbas? Significa que se descarta ahora mesmo? Con información. No se descarta. Eu digo que as posibilidades son escasas. Non o deixan a Borges sair. Non sei exactamente cal é o problema, pero repito, que as posibilidades de que poida incorporarse alguén son difíciles, ahora que non son imposibles, eso está claro. Porque ti precisabas un posto aí nesa medular, exactamente? Hombre, porque tes moitos, non? Bueno, digamos medios centros de corte con un peso específico en medio campo para controlar o medio campo e dominar o medio campo, non é que teña moitos. Hombre, podemos contar a Pero como medio centro, ¿no? Bueno, pero eu contemplo, pero está xogando en medio campo porque el quere xogar en medio campo, gusta de xogar en medio campo, pero quizás as súas condicións pues, poden ser un gran central, sabes? Porque realmente son centrales un pouco reconvertidos, ¿no? Un pouco, ¿no? Pues, Gaco é un xogador máis de fora, sabes? Un pouco máis ofensivo que un controlador aí en medio campo. Bueno, está Beuche, bueno, está Alex y poco más. Vicente é un 10, digamos así. Ahora, este es un equipo de super calidad, ¿sabes? Un equipo dominador, evidentemente. Podría xogar Gaco de medio centro tranquilamente, podría dirigir o tráfico Vicente tranquilamente, pero non é a situación en que estamos en estos momentos. E se te veches esa varita mágica que decías que non tiñas para decir, este posto me gustaría ter, pues non sei, o ese centrocampista do que falamos, un extremo X. Bueno, ¿Dónde pararías, tío? No, eu considero que a estruturación do equipo do Depor estaba, digamos, estaba un pouco equivocada, en un sentido. Para min, todos os xogadores do Depor, creo que o Depor ten unha falta enorme de xogadores de fora, sabes, por banda, porque para min todos os que xogaban por fora son dianteiros. Entón, a cantidad de centrales é enorme no equipo. A competencia de centrales é tremenda. Para mí Mollejo é punta. Evidentemente, se eu teño que utilizar por fora é porque ese cara, pues, non digo que non este capacitado, pero a súa para mí, a visión que teño dele, un
un dianteiro. Ahora que ten un despliegue físico impresionante, pode tapar cualquier burato, ¿no? Cone para min é dianteiro, Beto era dianteiro, todos son dianteiros. Entón, digamos que da parte de arriba, un volante ou extremo ofensivo, pues no, o equipo carece. Borja Valle para min é media punta ou é dianteiro, solo quedaría pues Borja Galán, digámoslo así. Esa é a realidad do equipo. Entón necesitar agora mesmo. Non, necesitar, pues é o que teño. Estou dicindo que quizás se acabe aquí. Bueno. É que se chega un extremo igual non pon mala cara, ¿no? É unha interpretación... Non pondría mala cara, claro, vale. Que non. Bueno, entón ainda hai partido, porque había aquí xente que nos está mandando tweets en plan de, que di Fernando que xa non vai a pasar nada. Bueno, non vos desconectedes. Como? Que non vai a pasar nada? No, que non iba a vir ninguén, que non iba a haber máis fichaxes. Bueno, que hasta mañana as 12 da noite. Non digo que sexa imposible, pero a min tampouco me gusta facerme ilusións, xa se estou contando. Porque pase o que pase, ao final, pues bueno, veo Uche, veo Cholac, veo Merino e veo Claudio. É un número importante, é o 25% do equipo. E un extremo con ficha do Fabril. É un extremo con ficha do Fabril, correcto. ¿Sabes que me dijeron esta mañana, Fernando? Me dijeron, cuidadito, que se está preparando una traca final. Bueno, si tienes máis información que a mí, para que... No, bueno, eu corroboro. No, esa cosa non as teño, no? Pero... Quería preguntar tamén por algúns nomes propios. Por exemplo, falabas agora hai un momento de Alex Bergantiños. A moita xente chocoulle o feito de que Alex Bergantiños pois non tivese protagonismo dentro da túa chegada, cando noutra etapa para ti Alex Bergantiños foi intocable, por así dicilo. Bueno, eu son un fan de Alex Bergantiños, ¿no? Estuve aquí hai 5 anos. Os anos tamén pasan un pouco. Non quero decir que Alex Bergantiños este maior, pero desde o meu punto de vista, para min Alex Bergantiños é unha referencia, porque eu non podo xulgar o resto de xogadores da plantilla, pero si podo valorar o estado de forma de Alex Bergantiños. Entón, bueno, eu xa falei con el, non estou dicindo nada que non creo que el se cabree porque contesto, no? Eu vexo un pouco lonxe do estado en que estaba. Xo miraban, e polo tanto, bueno, eu creo que todo o equipo pues vai a subir, sabes? Vai a subir. Eu creo que é un punto en que creo que temos que gañar. Creo que é un punto que non depende exactamente do talento do futbolista, sino que o estado de forma que vayamos un pouco construindo, que é un tema complexo, porque non se trata só de falar de preparación física, sino de preparación física, preparación táctica, técnica, psicolóxica. É un estado un pouco ideal en que o futbolista parece que se sale, ¿no? E que ten un ritmo de xogo increíble. Creo que non é este momento no que está Alex, pero espero que salga, el sabe que, bueno, que tenga toda a miña confianza. E me parece, además, que por outra parte, se teño que preguntar algo dentro do vestiario, se teño que confiar en alguén que sabe de fútbol e que sei que vai ser un gran técnico, é Alex Bergantiños, e xa me fixo uns cuantos favores en este sentido. Sí. Sí, porque no, a nivel, porque gústame preguntarlle, temos conversacións moi interesantes. Dun xogador a un exxogador que parece que volve ao clube, Lopo. Coñécelo ben, hai pouco falábamos con el aquí, dicía, bueno, amosou, vamos, ele estaba encantado con que Fernando Vázquez volvese ao Depor, dicía que era o adestrador ideal para un momento así, bueno, se volve para esa parcela deportiva, ideal ter un aliado aí, non? Pero a que parcela deportiva te refires? Dentro do clube, parece que... Dentro do clube, bueno, non sei. Me pensei que decías dentro do teu staff? Sí. Que eu saiba, non? No, bueno, é unha posibilidade. Estou sin segundo adestrador. Bueno, de momento pues non tomei ninguna decisión. Teño algunhas alternativas, todas son impresionantes e maravillosas. Bueno, contar con Lopo, que a súa experiencia, bueno, non sei, teño que tomar unha decisión. Non sei se será para este ano, será por ano que ven. Este ano é complicado. Pero sí que utilizaría Lopo para que veña a charlar cos xogadores desde a súa experiencia, porque son cosas que eu lle falo aos meus futbolistas e quero que sepan, un futbolista que se acaba de retirar ou que é retirado, xa ahora no tempo que leva retirado, o que deberían pensar cando está en fútbol profesional. Manu Sotelo. Sí. Que falouse na túa aterraxe que Manu Sotelo viña, moita xente pregunta, pero... Bueno, hai problemas de evidentemente, era o meu entrenador de porteros, ¿no? E todo o mundo estábamos todos de acordo en isto, ¿no?
bueno, parece ser que hai certas dificultades en solucionar algún problema e, por lo tanto, de momento sigue aí na porta de entrada e a espera. ¿Significa eso que non vai a ser para esta campaña? No lo sabe, non che podría decir, pero hai algunhas dificultades administrativas, digámoslo así. Bueno, pues con estes movimentos volvemos tamén ao tema do mercado cas salidas. Falabas desa plantilla que queres máis corta. Te decepciona a actitude de algún xogador que sabe que non vai a ter minutos e que quera seguir aquí a toda costa? Non teño ningún xogador que, digamos, hombre, eu non son quen a carreira dun futbolista, eu non teñen os seus dereitos, evidentemente, teñen os seus representantes e poden facer con ela o que queiran, evidentemente. Se pertenecen ao Deportivo, e o futbolista sabrá. Se hai algún futbolista que se quere quedar aquí, que podría ter opción de marchar, ou que lle dixo que se podría marchar e se quere quedar, bueno, pues eu non teño nada que facer. Evidentemente, exixo profesionalidade. E hasta estes momentos se pode decir que non teño ninguna queixa dos meus xogadores. Incluso esos xogadores que podrían estar na porta de salida se quixeran ir, para min teñen un comportamento impresionante, porque para min son grandísimos e algún deles enorme profesional. Falando deste sistema e destes xogadores, desta confección da plantilla, ti ibas avanzando que o golo dos tres centrales non era unha cousa para longo recorrido, igual ibas variando. Ahora con esta plantilla que se está debuxando, te plantexas que o sistema máis habitual sexa outro? Bueno, non é, porque eu creo que xa a plantilla que empezou a ter, porque un construye un equipo desde máis ou menos os xogadores que ten, sabes? Máis ou menos, pero claro, é fácil ver que se ti colocas aos meus xogadores máis ou menos hipotéticamente nun terreo de xogo, ves que teño xogadores importantes en unha situación que este sistema non nos faría xogar. Entón, eu sei que teño que evolucionar. En que momento? Pois evolucionar en ese sentido para que xogan os mellores, ¿no? Sabes? Entón, tendría que adecuar un sistema en que a ese sistema podría decir tamén que non só xogan os mellores, senón os máis adecuados, ¿no? E, por tanto, os sistemas a veces te condicionan un pouco. Te condicionan un pouco, porque non é igual xogar de lateral con unha defensa de 5 que xogar de lateral con unha defensa de 4. Eso debería ser un xogador diferente, sabes? Que ahora non o teño. E non é igual ter dos xogadores, dos dianteiros que eu considero que son de un potencial tremendo, sabes? Pues seguir xugando así, pues me costaría, pues que tendría que pedir xente medio campo, etcétera, etcétera. Todo ben condicionado, pero creo que empeza a ter un equipo que, sin perder eficacia defensiva, poida explotar máis o potencial destos xogadores e non estar sempre á espera de que o equipo rival se equivoque. Estou obligado a modificar, pero as cosas van ben, claro. Isto tamén é un pouco un lastre para un adestrador, quer decir que o equipo está ganando, necesitamos puntos. Necesitamos seguir gañando. Entón, claro, estou aí en esa xo dixen un día na roda de prensa, estou en esa encrucillada a ver que decisión tomo. Claro, partidos para probar non teño, e teño que a veces arriscar, incluso con xogadores que coñezo pouco e que acaban de chegar. Que chama a atención, que está todo o mundo encantado, pero a ti, cando falas, dices, a mí me gustaría xogar de outra forma, facer outras cousas. Bueno, eu non digo, a mí sempre non sei, os entrenadores, non sei, me poden considerar, non sei como me considera a xente a esa mí, etiqueta de defensivo, históricamente. No, tú ven a contraria tamén. No, eu considérome entrenador. E un entrenador ten que, primeiro, resolver os problemas do equipo. Eso o máis importante. Adaptarse aos xogadores que ten e adaptarse á situación. Hombre, sempre é un entrenador defensivo aquel que é capaz de, cando o público desde a bancada ve que un equipo organizado, sabes, que é capaz de decir como xoga o equipo, non sei que, non sei cuánto, en línea de 5, línea de 4. Generalmente ese tipo de entrenadores suelen ser considerados pues, defensivos. Pero incluso o sistema de 5 que estou xogando, teóricamente non é un sistema para xogar defensivamente, senón que creo que é un gran sistema para xogar ofensivamente, como se demostra en moitísimas situacións, porque o equipo ten facilidade para xogar e mover a pelota con facilidade. Ora ben, é estrategia, digamos, é estrategia miña, sabes? Aquí sí estou recoñecendo. Xa dixen tamén na primeira, decir, que a xente crea e pense que eu quero gañar os partidos.
eu cando xogo así para gañar os partidos, non para perder ou para empatar. E a realidade é que evidentemente o fútbol ven un pouco a noso camiño, quer dizer que nós estamos conseguindo gañar sin xogar un fútbol con demasiado risco, ¿no? Pero eu quero gañar o partido, pero para gañar partidos só hai dúas maneiras de gañar un partido. O que estamos facendo nós, que digamos así, pois agrupando as forzas en un aspecto do fútbol que é o aspecto defensivo, agrupándonos, estando aí, e aproveitando un pouco os espacios que o rival se pode deixar. Non temos que crear os espacios en ataque. Os espacios, o rival se non los presta, non los deixa, é unha forma de gañar. E outra forma de gañar sería a donde creo eu que tendríamos que ir un pouco. É dicir, teño un equipo poderoso, entón vou utilizar as miñas armas para vencer o equipo rival e non vou ter que esperar que o equipo rival falle, sino que me vou impoñer porque teño cañós, metralletas e sei que eu vou a derribar. Fernando, es un adestrador que coñeces o que adestrar na Coruña, sí, adestrar en Santiago e adestrar tamén en Vigo. Por que encaixaches tan ben aquí na Coruña? Porque parece que das tres é o sitio donde caiches máis de pé, non? Bueno, digamos, considero que fixen cosas máis importantes en Vigo que na Coruña. Sabes? En Vigo chegou unha situación moi complicada tamén, bueno, cheguei en principio de temporada. Ascendo o equipo e estuvemos en Champions todo o ano e ao final fomos quintos. No, pero estuvemos de cuartos casi por diante do Sevilla casi sempre. E perdémoslo no último momento porque hubo un partido Sevilla-Barcelona, se vos acordades perfectamente, ou alguén se acorda, Sevilla-Barcelona, que choveu en Sevilla moitísimo. Ese partido foi suspendido. O Sevilla interesaba, efectivamente. O Barcelona iba a ser campeón ese ano e eu en ese momento esperaba que o partido Sevilla-Barcelona se xogara antes do Celta-Barcelona. Pois non foi así. A Federación permiteu que un Celta, xogándome a Champions, un Celta-Barcelona, se xogara antes dun Sevilla-Barcelona, porque o Barcelona podría ser campeón en Sevilla e foi campeón en Vigo. Foron a Sevilla, o Sevilla ganou 3-1 e nós perdimos 0-1. Bueno, eu considero que fixen máis cosas importantes en Vigo que na Coruña, pero con a parte da afición en Vigo, no último ano, pues, xa no segundo ano, entrei ben, pero o pasei mal, moi mal, en Vigo. Na Coruña nunca tuve ese tipo de sensación. Cando botas a vista atrás, lembrase a túa anterior etapa aquí na Coruña, cando remata, sí, cando pasa o tempo e sigues en ter banquillo, houve algún momento no que pensaches que, bueno, igual acabei? No, eso nunca pensei, no. Nunca pensei porque, bueno, acababa de descender ao Deportivo a Primeira División, non que o Deportivo, pues bueno, non sei, eu rechacei algunha oferta para entrenar porque tampouco quero entrenar en calquer sitio, sabes? Pero bueno, sí que sabía que o dano que me fixeran fora grande. Tremendo, porque claro, un vai cumplindo anos, sabes? E a veces no mundo de fútbol a ti miran o carné, bueno, como non somos especiales os adestradores, bueno, especialmente a un entrenador que non foi xogador profesional, non son Luis Aragonés, digámoslo así, ¿no? Entón, en calquera vida profesional, cando empeces a cumplir anos, non sei, hai que mirar simplemente a cantidad de parados que teñen ahora 50 anos que non dan encontrado traballo, por exemplo, ¿no? Pero bueno, no mundo do fútbol empezas a cumplir anos, estánche, bueno, miran o carné e dixe, bueno, que estás vai vello, está caduco, está tal, claro, bueno, non sei, pero eso é o xuicio que fan os presidentes, os clubes, evidentemente sabía que a situación para min era máis complicada. O teu sentimento agora, que estás de volta no Depor, é igual que mentras estiveches durante todo este tempo fora respecto aos que che mostraron a porta de saída? Chegastes a sentir rencor? Non coñezo eso, non? No, porque tampouco sei sinceramente, realmente, a día de hoxe non sei porque non estou. Sabes? Non teño a... Non sei, pues tendría que explicarme e decirme directamente cal foron as razóns exactas, pero non entendo, sigo sin entender. Pero xa non me preocupa iso. Non, xa iso. Teño
super olvidado. Eu solo quería volver e non veño con ganas de revancha, veño como entrenador do Deportivo, estou encantado e sempre dixen que me gustaría retirarme por aquí. Fernando, falabas desa aposta esta semana de que se conseguías a permanencia farías o Gran Fondo Ézaro. O seguinte reto, que igual é unha cousa de escupir para arriba, pero non quero pensar en eso. Habería algunha cousa que te plantexarías si colocas o equipo en playoff? Non me pento plantexar porque non estou pensando en esta situación. Creo que malo, non é correcto. Pero eso. algo factible neste mundo do fútbol? No, o único factible é que nos ganemos as Palmas, que ganemos despois en Alcorcón, así. Cando ganemos o necesario, pues podemos cambiar, se ganamos lo necesario, esas cosas van ben, pues plantexamos outro objetivo, por suposto que sí. Que rápido se olvida no fútbol as cousas, Sí, efectivamente. Nunha temporada poden pasar 50.000 cousas. É un equipo que ahora está gañando, depois perde. Bueno, eu digo que hai que estar preparados, como decía Neco, porque en 17 xornadas que quedan vamos a perder partidos. Eso é, pero vamos a perder o Madrid, perder o Barcelona, é parte da competición, entón é parte do proceso, e telo que ter asimilado eso. Eu creo que os meus xogadores si teñen asimilado eso. Non creo que sexa un problema perder un partido, sinceramente. Fernando, pois o peor das entrevistas con Fernando Vázquez é que rematan. Sí, está mirando o reloj. En plan, non para, de acercarse ás 4 da tarde. Pasa o tempo nun volado, enseguida lle demos un repaso a todo o que é o Depor, incluso casi nos deu tempo a falar de bicicleta. Chama Carlos Francino, a ver se podemos alargar hasta as 5. Me dá que non vai estar pola labor, pero bueno. Bueno, pois nada, pendente do teléfono nas próximas horas, que a ver se hai emocións fortes. O deportivismo está acostumado a vivir os mercados ata as 12 da noite do último día, en ocasións incluso máis. Sí. Así que veremos. Estou seguro que no deportivo non sei se será, pero no fútbol español ten que estar, digamos, está super excitado, eso sí que o sei. Como cambiou o fútbol, Dende que empezabas ti ata agora, cambiou todo, non? Cambian. Hombre, non había os donos dos clubes son outros, as maneiras de comunicarse son outras, as fichaxes. É unha cosa que quería creo. Ahora, non é, digamos, a situación do Depor cambiou non só porque estemos gañando, sabes? Nin só porque chegara Fernando Vázquez do aquí. Non son a causa de nada. Aquí hai un conxunto de situacións que se modificaron. Incluso eu creo que afectan directamente ao cerebro da xente. Es decir, o Depor ten vía libre, digámoslo así. O Depor descende a segunda división B e ninguén está dicindo ahora que vamos a desaparecer, sabes lo que quero decir? Eso tamén crea, sabes, unha tranquilidade, un aplome. Creo que eso tamén é, para min é super importante, a situación de como está ahora o Depor. Fernando, graciñas pola visita. Un placer. Pois hasta aquí o noso tempo. Voltaremos mañá, xa sabedes, horario habitual a partir das 3:20. E agora, pois a seguir pendentes do que poida suceder. Nos informaremos en tempo real, tanto a través da web como das redes sociais. Boa tarde.